Entre dúas terras. Ola, que tal? Benvidos a outro capítulo máis do mellor podcast en galego, sobre todo no mellor podcast nos que salimos eu e Carlos, Entre dúas terras. Eu estou aquí, como podedes ver, ao que nos vexades en YouTube, estou aquí esperando para domingo que ven, que vai ser a final da Eurocopa. Estou aquí no Allianz Arena. Teño comigo, pero lonxe como sempre, a Carlos. Eu estou aquí en Alemania e ele está en Londres como sempre. Carlos Cernadas, que tal, Carlos? Como vai? Moi ben, hombre, como ves aquí co meu gorriño rosa, que fai frío, pero solo na cabeza. É unha cuestión cerebral. É unha cuestión cerebral que teño, porque teño unha semana así de frío. Frío cerebral. É que a 1 de xullo, pois normal ter frío. A 30 de xuño, perdón. No, a 7 de xuño. É que xa non sei en que día. 7 de xullo. 7 de xullo é hoxe. 7 de de xullo xullo, é normal andar co jorro ese. Aquí en Alemania, como podes ver, incluso hai un cohete aquí, ves? Aquí hai un cohete. Está un cohete, salindo ahora mesmo. pero é un cohete que sempre sale e nunca chega. É un misil da Segunda Guerra Mundial. Bueno, pois nada, despois da broma bélica, sen máis dilación. Si, falamos de Scorpions. Título do podcast, nazis. Falamos de Eurocopa. Oh, hai un misil aí. Pois eso, desde Múnich aquí, eso, para a semana é a final da Eurocopa. Espero que estedes disfrutando. Seguramente non vos guste o fútbol a maioría dos que nos escoitades, porque só vos gustamos nós. E xa adiantamos no anterior podcast que este podcast iba a ser sobre as músicas das Eurocopas. Ben sabido é que as cancións do Mundial, pois hai míticas, non? Como o Mundial que ganou España, que era o Waka Waka de Shakira, ou o do Mundial 98 de Francia, a de La Copa de la Vida de Ricky Martin, que non o conoce. Pero dousnos porque xa que estamos na Eurocopa, pois analizar as cancións da Eurocopa. A verdade é que non conocemos moito. Vai ser medio sorpresa para nós, o sea, é como cando falamos de grupos gallegos. Vamos a intentar escoitalo cando a vos. Si que hai algunha que seleccionándoas, pois me dei de conta, pois esta era unha canción da Eurocopa. Pois sí. Entón vamos ir desde o principio, porque hai cancións da Eurocopa desde o 92, desde a Eurocopa de Suecia, se non me equivoco. E vamos a escoitar así un ratiño cada unha, porque nos vai dar tempo para todas. Pero bueno, eso. E vamos a analizar porque hai moitos xéneros distintos e iso. Así que sin máis dilación vamos poñer a primeira, que están mezcladas, que mal. Esta, vale. Ves, se que hai que invertir en un técnico. Temos Sí, que invertir en un técnico. Pero eso sí, bueno, pagaremos en especias. Eso. Esta canción chamase More Than a Game. Más de que un Peter juego. Peter Jobak e Tommy Jarnek. Joder. En todas intentei buscar o vídeo en directo na ceremonia ou de inauguración ou ben na final. En algunhas hai, en outras non, pero bueno. Nas que non o hai como un vídeo xa feito a propósito porque é a Eurocopa. Vamos ir con esta, lo. Dios santo. Just a face in the crowd. He sees the world at play. His spirit starts to fly. Feeling surround. Feeling is one of the crowd. United we stand, and divided we fall. A journey shared by everyone. Our fathers want to see their son. Learning to run, learning to run with the ball. They always try to be the winning side. Ni madre mía que yo. Joy to someone's life.
Bueno, xa Bueno. chegou. Que tal? Que opinas? A ver, de entre ter un ictus a pois unha gripe, pois creo que esta canción está máis cerca do ictus, pero É moi rollo Madonna ou non sei. Ou Whitney Houston. pero unha Hostia, vin no. Bueno, sabes que hai moito rollo, o sea que hai moitísimos memes de Arnold Schwarzenegger ou poñendo a voz de Arnold Schwarzenegger. Non sei se entonces Sí. esa por algún motivo sáleme seguido. Así, pero en vez de Whitney Houston é Whitney Houston, que cara de Arnold Schwarzenegger e el I want to dance with somebody. Así. Estamos coronados polas inteligencias artificiales ahora. Totalmente. Sí, inteligencias. Vale, Non hai moito Non que sei. dicir desta canción, a verdad. a min pareceme eso. Meh. Xa, Non sei. a min tamén. Ortega. Bueno, pois nada, non vamos perder moito tempo, a min parece o mismo. Vou dicir como anécdota que esta Eurocopa ganou na Dinamarca 2-0 contra a Alemania, así que era en Suecia. E como anécdota maior, hai que dicir que Dinamarca non estaba clasificada para a Eurocopa, pero sustituiu a Yugoslavia porque botáronos fora pola Guerra dos Balcáns. E Dinamarca entrou sustituindo a Yugoslavia e ganou 2-0 con goles de Jensen e Bilford en Gotemburgo. Moi bien, pois sin máis vamos ir xa á seguinte Eurocopa, que neste caso foi a Eurocopa de Inglaterra no ano 1996, no que a canción era de un artista xa moi conocido que se chama Simply Red. Simple Simply Red. Red. E a canción é We Are In This Together. Ese xa me sona máis. Pois a min non me suena nada. Pero bueno, que tamén ten un título que bueno, Perdona a calidad do vídeo, pero vemos un señor vestido de verde. non é da Bisbal, ainda que pareza. How the world was unable to see that they were washed up fair. Cancións para unha Eurocopa, unha balada aí, non sei, non entendo. Pero é todo o tempo así. Non sei. A ver, We Are The Champions empeza así tamén, así que non vou criticar. Estaba pensando exactamente o mismo, os acordes da melodía igual que o de We Are The Champions. O sea, Esperemos a chegar ao estribillo. eso es trampa, eso es trampita. Bueno, hai unha xente facendo un círculo aí. Parece que son, hai que, claro, por calidad do vídeo poden ser monxas ou poden ser xente disfrazada de Severus Snape. O sea, pode ser cualquiera das dúas cousas. Vale. Cantantes afroamericanos de gospel. Wow, alma da fiesta este fulano, Isto é É que mesmo unha ocasión para unha Eurocopa. Isto é para entrar ao campo, quentar, quedarte dormido, quentando, non sei, e despois que entre o balón na portería e ti, Xa. Dios mío, É que me dá pau de tela tanto tempo. Voulle dar para diante a ver se mellora. No, non mellora. Nada, bueno, pois para min un fraude esta canción. é unha canción tan aburrida que non dá, o sea, nin ictus. É que non te pos enfermo siquiera. É que porque conseguiu non- algo difícil, que era ser peor que a anterior, é verdade? Sí, é que no nome quedou que anterior, sin duda. Xa. Prefiro o ictus que a inexistencia. O sea, Bueno, pois eso, sin máis. Simply Red, Simply. É o mismo nombre o di. Red. Bueno, esta Eurocopa ganouna Alemania, o finalista da anterior, ganouna por o gol de ouro a República Checa no 96.
Marcou Berger de penalti o primeiro gol e Oliver Bierhoff, que entrou na segunda parte, marcou no 73 e o gol de ouro, que había gol de ouro daquela no 95. Así que vamos á Eurocopa de Francia no ano 2000. Eso, foi en Wembley a final de 96. Vamos para Francia no ano 2000, que non conoso o artista que se chama E-Type, Campione 2000. E-Type. Bueno, tampouco Vamos a conheces ver que outros tal. artistas, pero... Bueno, se pronuncia E-Type. E-Type, perdón, claro. Bueno, vemos moitos globos no aire. Hostia, hai un globo como de un señor andando, moi grande no campo. Hostia, xa moito mellor que anterior, xa só loco. No, pero isto é parte da canción. Sí. Ai, que me sonaba outra cousa. Hostia, bueno, Vale, claro. É esto- que nese esto- ano Isto nese ano había moito dance. Isto xa é Carabás, Hostia, o cantante de Maná. Sí. O ritmo é Charlie Brown, que tal? Vemos que aprenderon da anterior. Bueno. Hostia, pero ¿y esa xente aí na portería? Que é eso? Son como unhas personas cubertas por unha manta, pero tienen como un aro na cintura, pero ten uns conos, sabes? Bueno, Vale, o sea, colleron vale. foron a tiro fijo. Vale, hai unhas muchachas bailando que non cantan, pero tampouco bailan con moitas ganas, Vemos a moitos aficionados suecos e eu creo que Suecia non chegou á final. Pero igual é o partido de inauguración. Bueno, pero de fulano a ver, a mí a mí esta canción me parece unha puta mierda, pero me parece a máis apropiada das tres. Sí, a min tamén. O sea, ahora a ver, xa- levábase moito nesa época o típico dance, aí estaba no boom o dance. De feito, a min o dance do finales dos 90, principios do 2000, encántame. Teño moi bo recuerdo eso. Bueno, e tamén me dá o de Carliños Brown, por si Charlie Brown, ese ritmo así, joder, que me sona todo o que facía Carliños Brown. Sabes? Ese ritmo, esa percusión así. Sí. Eso foi trending hai un tempo. Bueno, vale, o sea, que esta de momento está no top 1. O sea, Sí, ahora é vamos un... poñela das que hai, o top 1. Temos o señor vestido de verde de último Sí. e Os poperos aqueles os moi sorteras, cursis, os os sorteras. sorteras de principios dos 80 que era os 90 e Sí. seguimos. E agora estes. Vale, a final do 2000 ganouna a anfitriona, que neste caso foi Francia, que xa dixamos que xogaron no estadio. Pois moi mal. Non foi en Francia, foi en Holanda. Holland. Foi en Holanda, perdón. Foi no estadio do Feyenoord en Rotterdam. Pois non sei. Sí, esta sería de Bélgica e Holanda, non? Dos Países Baixos. Sí, sería esta, claro. sí, perdón polo meu Países error, Bajos. perdón. Bueno, pois ganou a anfitriona, perdón. Ganou na Francia contra Italia, unha final mítica, na que se adiantou Italia marcando Del Vecchio. Empatou Vítor no minuto 90, Vítor, que chegou a firmar co Depor pero non xogou nunca,
E marcou o gol de ouro outra vez como na Eurocopa anterior Trezeguet, que xogou aquí no Hércules. Trezeguet, por supuesto. Trezeguet, que era medio argentino, pero nacionalizado francés. Bueno, pois vamos ir á do 2004, que xa é unha artista, por lo menos eu, é a única artista que hasta o momento... Bueno, non minto, porque estaba Simply Red, vale. Pero bueno, de Simply Red non conocía nada. Esta artista é Nelly Furtado. Nelly Furtado. É familia de Jordi Hurtado? No. Ou que eu sepa, a mellor sí. Vaya, é unha pena. Entón, eso. Vamos a poñer a Nelly Furtado, que a canción chamase Forza. Forza. Foi en Portugal. Sí, joder, eu vivía en Portugal durante esta Eurocopa. Vale, vemos un balón aquí moi gordo. Que é eso? Bueno. Non está mal, a ver, bueno, non é espectacular, non é nada tal, pero sí, no, bueno. Xa, a ver, Nelly Furtado, eu conocía, ten varias cancións conocidas, de feito ten unha versión con unha canción con Juanes que se chama Fotografía, que desa época máis ou menos foi moi conocida. Cada vez que te busco te vas, cada vez que te llamo non estás. Perdón por a miña voz. Pois sí, que é mitad portuguesa e mitad canadiense, e cantounos esta canción que eu non conocía tampouco. De momento non conocín ninguna canción. Forza. Bueno, está ben, a mí non me disgusta. Sí, eu poñería no segundo lugar. Ainda diante, superado polo cantante de Maná que... Por diante Pozos de Campeones. É que non sei, aquí, bueno, espero que veñan mellores cancións para que non estea ninguna no top 3, porque tampouco é que me encantara. Bueno, a final da Eurocopa de Portugal do 2004, o anfitrión chegou á final, pero ganou Grecia, efectivamente. Sorpresivamente, a Grecia que xogaba defensivamente top, ganou todos os partidos 1-0, sí, de Otto Rehhagel. Xogaban un, en vez de un 4-3-3, xogaban un 9-2. Un Clemente xogaban. Pois ganou con gol de Caristeas, que era o dianteiro, era o número 9 da selección, no minuto 57, perdeu a Portugal de, entre outras estrellas que tiña daquela, pois Figo, por exemplo, Pauleta, que estuvo no Depor, estaba Cristiano Ronaldo xa, que de feito Cristiano Ronaldo, esta Eurocopa é a súa sexta Eurocopa, é o xogador con máis Eurocopas da historia. Eso, pois estaba Ronaldo e Deco, por exemplo, que como esta? Refiriste? No, a do 2004 foi a túa primeira. No, esta. Esta do presente de hoxe, do de presente. Ahora.
Ronaldo, recordemos que con 39 anos está xogando a súa sexta Eurocopa. Ronaldo foi titular na final desta Eurocopa. Vamos ca do 2008. Bueno, xa sei que vai ser un spoiler, pero a 2008 foi a primeira que ganou, a primeira que ganou España foi no 64, pero España ganou esta cando foi Luis Aragonés, foi cando empezou os seus títulos, Eurocopa, Mundial, Eurocopa, consecutivamente, e quizás sería unha premonición, porque sabes quen canta a canción da Eurocopa do 2008 que ganou España, a primeira que ganou España? A ver, Sabes flípame. quen? O señor Enrique Iglesias. Cuidado, Hostia, A canción oficial da Eurocopa Wow. foi Enrique Iglesias. E vamos a oír un directo de Enrique Iglesias que ten moitas críticas cando canta en directo. Vamos de mal en peor, Vamos a ver. No, este seguro que apoio de top 1. Enrique Iglesias tritt auf, der Sänger aus Madrid, mit der offiziellen Hymne Can You Hear Me? Eu non sei se Está conoces borracho, non é capaz de poñer o micro no... Espero que mellore o sonido, así que avance a música. Está, en que idioma está cantando? En inglés ou en castelano? En inglés. Vale, hai moitas chicas. Non hai... Solo hai un género de bailarinas. Moi bien. Bueno, bueno, o sonido un pouco chungo. O E a sonido voz, fatal, sí. bueno, el... O sea, no... Non sei, non noto nada raro na afinación da voz, pero noto raro o sonido da voz. Sí, o sonido ese. De como si, non sei, algo aí raro pasa. Pero, pois se é playback e sonar así, Dios mío. Xa, o que pasa é que debe ser grabado polos altavoces do estadio, sona moi mal. Non sei. Pola de primeira? Pois sí. A ver, oída ben, seguro que está mellor. É que sí que ten un rollos así máis de final da Eurocopa, sabes? É que a min Enrique Iglesias me cae moi mal. Eu reconozo que me gustan moitas cancións de Enrique Iglesias, teño que reconocelo. Bueno, que refiriste a quen sea que as escribiu e que as Bueno, compuxo, sí, ¿no? claro, vale. Porque ese muchacho... Hostia, eu vira unha vez... A mí me dera moita vergonza ajena unha vez que foi ao hormiguero e... Porque cantos anos ten este muchacho? Terá 45. Xa, Vou mirar. non sei, cando vi, non sei, fai... o sea... 49 ten. Virei unha entrevista no hormiguero, me deu unha vergüenza ajena da hostia porque dixera o... Como se chama o presentador? Pablo Motos, ¿no? Dixera, porque te gusta mucho hacer bromas telefónicas e non sei que e tal, es como moi bueno e moi gracioso haciendo bromas telefónicas. E entonces puxéronse a chamar a restaurantes chinos
e en directo. E el, pois, era como que se esperaba que fixera unhas bromas como super ingeniosas. Pero el o único que dicía era: "Hola, ¿tienen pollo?" E quero recordar que non había moito máis de onde rascar, O sea, Xa. era ridículo. En fin, os fans de Julio, no Julio, de Enrique Iglesias. Ti consideraste fan ou solo che gusta? No, claro que no. Bueno. Pois Enrique Iglesias se puede ir a su puta casa y quedarse allí tranquilito, ¿vale? Y non teño nada máis que decir. Que añadir. Exacto. Bueno, me gusta a experiencia religiosa, Muñeca Cruel, e despois a súa época moderna, pois tamén me gusta algunha, pero bueno, nada. Unha experiencia religiosa. A min gustame moito a súa actuación en Música Sí. Porque é en Playboy. No, pero acordas de Música Sí, cando Sí. había o Música Sí que non sei que problema había aí que, a ver, Música Sí, eu non sei se era sempre todos os grupos iban en playback ou que fora, Sí que iba en pero Playboy. pero non sei que pasaba, que nesa ocasión é como que lle abriron o micro ou algo. E bueno, que creo que está en YouTube. Bueno, que estaba, polo que sea, que ou non tiño día ou, bueno, cantaba, pero eso non había unha nota nos sitios, Pero bueno, da igual. Enrique Iglesias, tipo la de primeira, e bueno, mellor de última. Aí está. Discrepancias, sempre A igual. tomar por culo. Bueno, moi ben, pois nada, acepto eso. Recordemos a final do 2008, a Eurocopa 2008, que España venceu 1-0 a Alemania no estadio Ernst-Happel de Viena, que era a Eurocopa de Austria e Suiza, A Apple. con gol de Fernando Torres no 33. Sería o inicio da época dorada da selección española. Hostia. E saltamos a outra, na que tamén ganou a selección española, Mundial de 2012, que foi en Ucrania. Co Mundial de 2012. Non O Mundial, a estamos Eurocopa, mirando- perdón, a Eurocopa. A Eurocopa do 2012. Hostia, Mundial en Ucrania. No, que foi en Ucrania, que bueno, foi organizadamente entre Ucrania e Polonia. Poland. E aquí xa empezamos a música máis moderna, que igual non discrepamos tanto. Que neste caso non conoso tampouco o grupo artista ou tal, que se chama Oceana. Oceana. Endless Summer. Para que Verano, salto aquí. verano sin fin. Aí está. Eu. Puxena aquí porque o primeiro era unha intro. Like a drum, moving up, moving down. You make me jump, let your love shine all around. Like a drum, you gon' be my number one. Make my heart beat like a drum, like a drum. In this Bueno. A ver. Vexo que vamos a discrepar outra vez, porque eu xa poño no top 1 esta. Dios santo bendito. É que Pois mira. estes sonidos así moi futboleros, moi... Pero ti non será que o pos no top 1 porque xa sona mellor?
por la calidad do sonido. Pode ser, pero a ver, teme sonidos que motivan. Pero que a Sabes, min... estábamos vendo, para que nos esteades vendo en YouTube nada, pero para que nos esteades escoitando o vídeo, bueno, isto xa escoitamos que era unha versión de estudio, o vídeo eran como mellores momentos da Eurocopa, e así, como que acompañando o fútbol, pois como que sí que me pegaban as imágenes coa música. Claro, pero vou As dicir a mí imaxes. onde me pega moito esta canción. Me pega cando estás xogando ao FIFA e estás no menú elegindo cousas. Sí, Aí a onde- min tamén. Aí onde me pega esta canción, pero como opening para un torneo da polla, pois non moito, porque se me fai aburrir. Isto é o que isto é música de discoteca. Isto é para un cubata. Se fai, a mí se me fai o mismo todo o tempo. Mira, poño antes a de iba a decir Ricky Martin, a de Ricky Iglesias que esta. Fíjate. Bueno, vale. Porque, Está ben. pero non porque sone mal ni nada, nin porque este mal, pero xa digo, así como, non sei, que para este tipo de rollos, non sei, teme como sonar algo máis épico, aí ten que haber algo máis de cambio, que era, pero é, sí, eso é como o menú, xa che digo, o menú de un FIFA. Xa, sí, aí teño que dar a razón. É o menú de un FIFA. E eso que teño que decir acerca desta pieza musical. Bueno, eu creo que agora, a ver, quedan tres Eurocopas. A do 2000 esta que era 2012, 2016, 2020, que realmente foi no 2021 pola pandemia, e a deste ano, 2024, esta que estamos vivindo ahora. Bueno, recordar, a 2012 ganou na outra vez España de paliza 4-0 a Italia. Gol de David Silva, Jordi Alba, Torres, que tamén marcou na primeira, e Juan Mata España! no 88. Xa con Vicente del Bosque, que a primeira foi con Luis Aragonés. E xogouse no NSK Olimpijski de Kiev. Vamos á Eurocopa de 2016, que sí que foi en Francia, non como antes que me confundín. A Eurocopa de Francia. Vale, vamos alá. E aquí xa falamos palabras maiores. Aquí xa, bueno, a partir de agora, polo menos eu conoso todos os artistas. Así que vamos con un grande da música que nombrei antes. Ricky Con Martin. David Guetta. No, David Guetta. O de un Esta grande da canción xa... música, o de un grande da música, David Guetta. Vale. É que por un Bueno. momento, a veces cando se fala de sabes o que me pasa? Xa sei que son moi distintos por eso, pero por algún motivo, a veces o meu cerebro confunde David Guetta con Juan Magán. Non sei por qué. Non sei Vale, por qué. vale. Entonces, claro, xa estaba dicindo, perdón, pero David Guetta, vale, de acordo. Que conste que David Guetta aquí está canta alguén que é, non sei se Kelly Clarkson ou non me acordo quen é, pero a Kelly Clarkson non é, pero bueno, vou mirar quen é. David Guetta. Vale. Esta canción é conocida. Zara Larsson. Zara Larsson. Zara Larsson, sí, joder. Are you ready? Tiffany. Cantante Ahí está, Zara sueca, Larsson. cantante sueca, ¿no? Sí, é sueca. Sei que ahora non vos sona, pero a canción é moi conocida. This one's for you, the fans. Born to fly, so let's keep living till it all falls down. Let's close our eyes and let the moment drown the whole world out. We're in this together. Hear our hearts beat together. We stand strong together.
Bueno, conocíela. Sóname, pero non a tiña tampouco así... É que esta Sóname de sonaba na escoitado, radio. Pero esta poña de número 1. Sí, Eu tamén. sí. Porque xa a cantante xa me parece mellor que calquera dos outros. E aparte estaba cantando en E- directo, ainda que non pareza, pero é que Sí, no. de afinación Sa- está perfecta. Pero Sarah Larsson é boa, joder, sí. Ademais eu coñezo por... ten unha canción que se chama Symphony. Sí. Symphony. Sí, no, sí. Sabes cal digo, Sí, non? claro. E esa é unha canción de pop tal que é unha canción de... O sea, dese pop así comercial, pero ben feita. Guai, original, tal, con... Pues, e David Guetta... é que David Guetta sabe o que fai, sabes? Quero dicir, Sí. a min hai cancións, por exemplo, esa de Titanium con Sia. É un temazo. Pues é unha canción Sí, moi ten ben feita, moitísimas. sabes? A min hai moitas que me encantan, Sí, no, claro. É que ele, claro, pero David Guetta, claro, un destes DJs, produtores que... No, a ver, non O sea, sei. de feito Sí, estuve en Vigo o verán pasado, estuve en Vigo. E eu quería ir a velo, o que pasa é que era imposible. Bueno, Vigo no verán xa é imposible. O sea, no verán, perdón. Non sei se foi, sí que foi no verán. Nada, pero era na plaza, había que pagar igual, pero non habían, agotáronse en 1 hora as entradas, ou cousa así. Claro. Nada, pero porque sí que me molaría. Eu sei que nun concierto de Vigueta estaría a dalo todo, sabes? Porque aparte ten un montón de temazos. O sea, todos son conocidos se escoitas a radio mainstream. Ya. Bueno, pois eso, a Eurocopa do 2016 ganouna contra o anfitrión, que era Francia, ganouna Portugal. Portugal. 1-0 no tempo de prolongación, na prórroga. Gol de Eder. Que xogou tamén Cristiano Ronaldo esta final, pero túvose que retirar lesionado no minuto 25. Pobre Cristiano. E xa vamos á última, sin ser esta na que estamos ahora no presente, vamos á última final da Eurocopa, que recordemos foi no 2021, ainda que é a Eurocopa do 2020, pero eso. E aquí xa entramos en outro DJ, ou un artista dance que é bastante conocido, con uns clásicos históricos do rock. Vamos, vaya mezcla. Martin Garrix con Bono e The Edge, que son componentes de U2. Hostia. A ver. Esta non a oín, We Are The People. Eu sei We Are The World, pero We Are The People Sí, non we are me the acordo. champions, we are the world, we are the people. Million volts, a pool of light, electricity in the room tonight. Born from fire, sparks flying from the sun. Hey, I hardly know you, could I confess? I feel your heart beating in my chest. If you come with me, tonight is gonna be the one. 'Cause you faith with no fear for the fight. You pull hope from defeat in the night. There's an image of you in my mind. Could be mad, but you might just be right. We are the people we've been waiting for. Out of the ruins of hate and war. Army of lovers never seen before. We are the people we've been waiting for. We are
Hasta aquí escoitamos. Non te escoito, Macan. Perdón, hasta aquí escoita. É que silenciei porque estaba Kensi ca súa tos diaria. Perdón. Nada, que hasta aquí os nosos amigos de U2. Que Entonces- opinión tes da canción? E sobre todo, que opinión tes de U2? Unha pregunta, este dixeches que era a Eurocopa de 2020? Sí. Vale. Bueno, primeiro vouche dicir pois hasta eu creo que esta é a mellor hasta ahora sin duda. Porque a de ahora xa poño por encima de David Guetta e Larson, porque a de David Guetta e Larson bueno, tamén así é un pouco tamén así, esta me parece como moito máis fresca, moito máis usan tamén así o sonido como o sonido este do pepe, sabes, de cando marcan gol, Sí. como parte da canción. Non sei, bueno, ao mellor tamén é polo sonido e tal, pero non sei, me sona como máis, non sei, unha canción con máis clase, a letra, a melodía como está cantada e todo, a mí me parece a mellor hasta ahora, a máis apropiada, que ten forza, sabes, ten a súa epicidade, pero tamén é, bueno, chama a eso de como fraternal, sabes? E non solo así de fiesta en unha discoteca. Claro, que eso é como ir ao fácil, non? Entonces, vamos, sin duda en creatividade, ejecución e tal, non sei, poño a de primeira. Pero bueno, aínda non é a última, pero a ver, non sei como é a verdade, non sei cal é a deste ano, Eu tampouco, nin si é conocida ni nada. Pero esta para mí é a mellor. U2, bueno, polo motivo que xa non é un grupo que teña escoitado moito. Non teño nada malo que dicir deles. Pero non é un grupo que eu... Porque claro, como a mí sempre me tiraron grupos así moito de unha guitarra así como moi solista, moi compleja, claro, The Edge é completamente distinto. O sea, experimenta máis con sonidos que con... Claro, é de usar máis pedales e tal, e de facer tocar así bastante minimalista, pero bueno, sí, un pionero en certas cousas, claro. Sí, ten un sonido así como moderno, sendo xa daquela tiña... Claro, é que claro, como toca el, é algo que xa daquela, claro, daquela sona super moderno. Pero non é, o sea, un virtuoso do instrumento, o sea, no sentido técnico da palabra. Entón, por eso igual non os teño escoitado tanto, pero non teño nada malo que decir deles. Eu a verdade que reconozo que sí que escoitei moitísimo o dos, non porque sea un dos grupos favoritos ni nada, sino porque é un grupo dunha amiga que, sabes, María. Sí. Era o seu grupo favorito, e sí que daquela pues, teño escoitado un montón. Reconozo que hai un montón de cancións que me molan moitísimo, pero sí que non é algo que escoiteu no meu día a día hoxe en día, sobre todo. Pero eso, opino mesmo que ti de días, máis ben eso, sonidos e tal. E de Bono, bueno, sí que ten unha voz distinta e tal, pero bueno, que agora xa tamén van cascaos, ainda que aquí sona moi ben, pero é unha versión de estudio, hai que reconocerlo. Bueno, pois a Eurocopa 2020, a que chegaron Italia e Inglaterra á final, a única que se ganou por penaltis hasta o momento. 1-1 chegaron no tempo reglamentario con gol de Luke Shaw e Bonucci para Italia, e ganou Italia 3-2 a penaltis. Eso. Sí, Perdámonos un pouco para Gianluigi Donnarumma, que tamén fixo un partidazo contra España o outro día. Eso, pois nada, vamos ca última, ca desta Eurocopa, na que obviamente non vou poder dicir quen ganou porque non sei. Vamos alá, que é de tamén grupos conocidos. Meduza, que non conoso, pero One Republic, que sí que é un grupo conocido, é Leoni. Vamos alá. Ah, vale, eu conoso. Sona moito na radio. Aí sí. Sí.
nights when all of the lights come on. It's a beautiful miracle how you lift me up when I feel low. Beautiful everglow. Now we're shining like a sea of gold. Yeah, we're on fire tonight, like a million diamonds in the sky. And we're lost in all the lights. Here together, we're on fire tonight. We're on fire. We're on fire. Living in memories, guiding me through the dark. You're the notes in my melody, healing all of my scars. It's a beautiful miracle how you lift me up when I feel low. Beautiful everglow. Now I'm shining like a sea of gold. Yeah, we're on fire tonight, like a million diamonds in the sky. And we're lost in all the light. Bueno, deixamos para non terla moito tempo. A canción chamábase Fire. Para que non nos este vendo en YouTube. Falando de ver, bueno, explico para xente tamén que non estou vendo. Estamos vendo un vídeo así como promocional do tal, o sea, non é en directo, obviamente versión de estudio, e é como un videoclip, verdad? Sí. Por que hai unha publicidade totalmente descarada de Axe Vanilla? Sí, e de Coca-Cola tamén. Bueno, de Coca-Cola, pero de repente, o sea, estás a Coca-Cola e de Sí, repente hai un fulano diante do espello e colle Axe Vanilla. Primer plano de Axe Vanilla e se pon así, fiu. Non sei, bueno. En fin, eu sigo me quedando ca de Bono. Ca de Bono e de Edge. O sea, o teu top 3 cal sería? Nah, digoche top 1, a de Bono. Bueno, metería a de Zara Larsson e David Guetta probablemente de segunda, así, o terceiro. Eu o Segunda, top 3 serían esas dúas que diste máis esta. O sea, as tres últimas creo que son, sí. Son as últimas. No, sí. Pero Sí, si creo que pero si ti puxeras a de Enrique Iglesias de primeira, como Xa, é? pero foron adiantándose todas. Entonces, a de Enrique sería de cuarta para ti. Sí. No, E a primeira diríache esta última. Sí, de primeira pois esta. Sí. Antes que a de Guetta. Para min primeira Larsson esta, segunda a de Zara Larsson, de Vigueta e terceira a de Bono. Bueno. Sí, podemos estar de acordo no top 3. Non no orden, pero sí no top 3. Poñede vos, que nos este escoitando, poñedenos vos o voso top 3. Sí. E se recordades algún momento de algún Eurocopa que eso que recordedes en especial, o gol de Torres contra a Alemania, o que sei, pois eso, poñédenos, comentádenos aí. Mackenzie, este é o podcast de música. Xa, Que pero non bueno, acabe sendo un puto debate de... Non é un debate de nada, non debatimos de nada. Mira, Fernando Torres está na súa puta casa ahora mismo. Sí, pero ahora está mazao, Sempre foi Está así mazao. e agora está cuadradísimo. E por qué? Non sei. Non é o primeiro deportista que o fai. Se dedica ao culturismo? Ten algún tipo de traballo, non sei, é Sí, albañil? é como medio culturismo. Un medio culturista, perdón. O seu oficio é entrenador, pero non sei. Adestrador, entrena. perdón. Adestra ao Atlético de Madrid juvenil, pero creo que ahora subiron no Atlético de Madrid B. Ah, vale. Será por si ten que... Pero non pegar un convirtamos pareo. este podcast nun podcast de fútbol. Bueno, pues nada, título do podcast Fernando Torres e... Está mazao.
Fernando Torres está amazado. Si, podes dir, cancións da Eurocopa e Fernando Torres está amazado. Sí, o sea... Torres el Mazas e cancións da Eurocopa. Non fagamos eso. É moi largo. Pero Torres está amazado. Pero F. Torres está amazado. Pero eu, a ver, por moita gracia que me faga, Non podemos poñer eso. cada podcast que facemos, cada vez o título é máis abstracto. Xa, Entonces, mira, nos falamos de naranxas e o podcast se titula Percebes na ría. xa, Non. seamos realistas, teño quen me di unha persona moi cercana dime mola os títulos porque é de algo que falades 5 segundos no podcast e poñedes un título sobre eso. Jenny, un saludo, O sea, claro, é que ves, ahora, por exemplo, claro, no, a ver, isto hai que titularlo algo de as cancións da Eurocopa. Sí. Cantigas da Eurocopa. Cantigas de gol. Gústame. Cantigas de gol, despois entre paréntesis, ranking Eurocopa. Vale, sí, O algo pareceme así. ben. Sí, para que a xente saiba de que imos falar. Claro. Pues nada. Vale, pois moi ben, xa temos título, temos todo. A parte, o tempo bastante ben, 52 minutos levamos, o sea, na perfecto. liña. E nada máis. Pois espero que disfrutaredes deste podcast. Joker, xa sei que no, si chegastes aquí a un milagro. E nada, Carlos, pois un placer, como sempre, estar contigo. Igualmente compartir estes minutos de gloria que son o momento álxido da miña semana. E nada, vémonos no próximo podcast, lo. A ver cal será a ubicación na que estarei no próximo podcast. Non o sabe nadie, non o sabes ti. Non o sabe, Non sei eu. non o sei eu, nadie o sabe. Nadie o sabe. Pois moi ben, pois entón nada, despedimos aquí. Que vos vaya ben a semana, xente. Un saúdo. Veña, saúdos. Chao, chao.